Esas promesas. As veciñas e veciños de Baixo Miño e do Val Miñor sabemos ben o que está en xogo. Non nos deixaremos enganar por intereses especulativos, nin por quen promete prosperidade mentres destrúe o territorio no que vivimos. Hoxe volvemos unir as nosas voces para decir non ao plan eólico da Xunta de Galicia e para defender a nosa queridísima Serra da Groba. A Serra da Groba está ameazada por novos proxectos eólicos industriais, aeroxeradores de case 200 metros, enormes máquinas que transformarían para sempre esta a nosa terra. Pero non se trata só dos muiños. Para instalalos será necesario abrir quilómetros de pistas, dinamitar montes, facer grandes explanacións e instalar subestacións, torres e liñas eléctricas. Todo isto significaría destruír a Serra da Groba e deixar cicatrices permanentes na nosa paisaxe. Sería tamén o fin do monte veciñal, porque os dereitos das empresas pasarían por riba dos acordos das comunidades. A Serra da Groba é moito máis ca un monte, é un refuxio natural, un espazo de biodiversidade, de auga, de vida. Aquí nacen regatos, mananciais e humedais que abastecen as nosas vilas. Nun contexto de cambio climático e escaseza de auga, destruír este equilibrio sería unha irresponsabilidade enorme. Aves, mamíferos, plantas, cursos de auga, todo un ecosistema quedaría afectado para sempre. Por iso dicimos claro, queremos a súa protección, non queremos a explotación da Serra da Groba. A Serra da Groba forma parte do noso ADN, as súas montañas, os seus horizontes sobre o Atlántico, os seus miradoiros naturais que unen o Baixo Miño, Val Miñor e a costa galega. Patrimonio paisaxístico recoñecido por leis, pero non é respetado polos intereses das grandes empresas nin polas administracións que deberían velar pola súa protección. Non venderemos a nosa paisaxe por un puñado de euros. Sabemos que é necesario loitar contra o cambio climático e avanzar cara ás enerxías renovables, pero isto non pode significar destruír o territorio para manter o mesmo modelo de sempre, un modelo centralizado, controlado por grandes multinacionais. Hola, hola, ah, vale. Controlado por grandes multinacionais. Queremos outro modelo, racionalizar o consumo enerxético, impulsar a mobilidade colectiva, apostar polo autoconsumo e pola enerxía solar, descentralizar a produción enerxética. A transición enerxética ten que ser xusta e respetuosa co territorio. Levan máis de 30 anos prometendo riqueza co sector eólico. En Galicia hai máis de 4.000 aeroxeradores, en máis de 100 concellos, e moitos deles seguen perdendo poboación e pagando a electricidade máis cara, a pesar do seu sacrificio en prol da cobiza das empresas enerxéticas. A onde están os beneficios prometidos? Mentres as empresas gañan millóns, o rural segue esmorecendo, lenta e inexorablemente, facendo seguidismo dunha política enerxética caduca. A nosa terra ten outros camiños de futuro. O turismo de natureza, a xestión sostible dos montes, os garranos da Groba, o noso patrimonio arqueolóxico, cultural e natural. Ese é o desenvolvemento sostible que queremos. Durante anos, a Xunta facilitou a implantación masiva de parques eólicos. Mesmo durante a pandemia, tiveron o valor de acelerar os trámites, mentres a cidadanía estaba confinada e sen capacidade de resposta. Pero a sociedade civil organizouse. Gracias á mobilización e ás accións xurídicas, moitos proxectos foron paralizados ou anulados. Isto demostra algo fundamental. Cando o pobo se organiza, pode defender o seu territorio. A mocidade deste país merece un porvir digno. Non se pode hipotecar o seu futuro pola cobiza de hoxe. Queremos seguir vivindo no Baixo Miño e no Val Miñor, coas súas paisaxes, coa súa natureza e coa súa identidade. Por iso, preguntámoslle ás empresas que toman decisións: que mundo lle queredes deixar aos vosos fillos e fillas? Compañeiras e compañeiros, amigos e amigas, a defensa da Serra da Groba depende de todos e todas nós. Sigamos mobilizados, sigamos defendendo a nosa terra, e dicímolo unha vez máis, alto e claro, para que nos escoiten en todas partes. Non queremos proxectos eólicos na Serra da Groba. Non os queremos na Groba, nin no Argallo, nin no Aloia, nin ao Galiñeiro. Defendamos a Serra da Groba. A Groba non se vende. A Groba non se vende..